Este ano temos a temática das escolas. Temos fotografías desde dos anos máis ou menos 40, 50, das antiguas escolas que había nos diferentes barrios do Rosal. Tamén temos a inauguración das escolas unitarias, alá por anos 50, 60, temos de Tabagón, Fornelos, Couso, e despois tamén temos fotografías dos principios do CPI, Manuel Suárez Marquer. Aproveitar para agradecer a toda a xente que se implicou no proxecto, tanto no pasado como este, a implicación de recoller todas estas fotografías, vir ao Concello para escanealas, para poder ser que fora posible esta exposición. Sobre todo, teño que agradecer a Luis Dorado, que foi un dos que recopilou máis fotos daquelas olimpiadas que se fixeron no CPI Suárez Marquer, e que gracias a él podemos ver reflexadas aquí. En xeral, tamén a educadora familiar do Concello, neste caso Sandra, que está moi implicada no proxecto e que gracias a ela foi posible, ou é posible, toda esta exposición.